Saúdos, como están? A Operación Manga, segunda fase da Pokémon, volve protagonizar a actualidade da xornada. É que Ángel Espadas foi posto onte en liberdade tras abonar unha fianza de 10.000 euros e entregar o seu pasaporte. Ademais, deberá presentarse semanalmente na sede xudicial. O que fora asesor do exalcalde compostelán Gerardo Conde Roa permanecía no cárcere de Teixeiro dende o pasado 16 de febreiro e todo este tempo estivo recluído na enfermeiría. Espadas continúa imputado polos delitos de tráfico de influencias, suborno, revelación de segredos e negociacións prohibidas. Doutra banda, onte producíase unha nova detención no marco da Operación Manga. O exdirector de Aquagest en Galicia, Henry Laíño, foi arrestado no aeroporto de Barajas esta tarde. Pasará a disposición xudicial precisamente a esos uns días que fora posto en liberdade o xerente de Aquagest en Santiago, José Luis Míguez, enviado a prisión tras negarse a declarar. Por último, xe coñecimos que o exalcalde compostelán Gerardo Conde Roa volverá a comparecer ante a xuíza Pilar de Lara o próximo 15 de abril. O exrexedor deberá rematar a declaración que iniciou a petición propia no pasado Venres Santo e que fora interrumpida por un caso de violencia de xénero en Lugo. A posta en liberdade de Ángel Espadas foi un dos asuntos máis comentados hoxe no Pazo de Raxoi. Goberno e oposición coincidiron nas súas mensaxes. Hai que respetar a presunción de inocencia e a xustiza ten que actuar con celeridade para resolver este caso. Desde o principio de todo isto, non? E eu creo que o fundamental neste momento é exixir celeridade á xustiza. Celeridade. Celeridade en primeiro lugar porque eu creo que o que hai que evitar é que se prolonguen máis do estrictamente necesario todas aquelas medidas cautelares que pesan sobre diferentes persoas sin que se mediase un xuicio polo medio, non? Por lo tanto, eu creo que iso é moi importante. Tanto para el como para a súa familia non deixa de ser unha boa noticia xa por fin poder estar reunidos e estar xuntos. Polo demais, aínda que non somos moi conscientes, entendemos perfectamente das limitacións en recursos da Administración de Xustiza, sabemos que xa é unha cuestión crónica para a Administración de Xustiza, pois entendendo esa situación, que dentro desas limitacións que lle veñen impostas a Administración de Xustiza, que faga o posible, que seguro que o está a facer, para rematar o antes posible a esta fase de instrucción. Esa valoración a única que podo facer é que para todo o mundo sempre hai que manter a presunción de inocencia, como sempre pedín, con outras persoas imputadas, e pouco máis podo decir, non? Pouco máis podo decir e desexarlle, por suposto, mellor a Ángel Espadas. E outro asunto do día ten que ver cos números, porque a concelleira de Facenda presentou hoxe a liquidación dos orzamentos de 2012. Segundo Cecilia Sierra, o ano pasado pechouse con récords históricos en canto á xestión económica do Concello compostelán en termos de liquidez, execución presupostaria e estabilidade. A edil tamén se referiu ás contas de 2013 para asegurar que non están aprobadas aínda porque o goberno local quixo esperar a coñecer como se pode afrontar o pago da sentenza xudicial da Operación Peleteiro. Ademais, Sierra adiantou que o Executivo está pensando na modificación do plan de axuste para que o seu impacto nos traballadores municipais sexa menor. O estado das arcas municipais tende a mellorar. É o resumo que facía a concelleira de Facenda, que hoxe presentou a liquidación dos orzamentos de 2012. O primeiro dato salientable, o remanente de tesourería pasou de ser negativo en 1,4 millóns de euros a ser positivo en case 1.900.000 euros. Cecilia Sierra explica o dato polo realismo co que o PP elaborou as súas primeiras contas municipais. O presupuesto del año 2012 era un documento de previsión realista, con respecto tanto a los ingresos como a los gastos. Es decir, no se producía lo que ocurría antes, que de alguna manera, en función, el anterior grupo de gobierno, en función de lo que quería gastar, así presupuestaba los ingresos. A mellora do remanente significa que o Concello viu incrementada a súa liquidez inmediata e a súa solvencia ata índices que salienta Edil son récords históricos. Tamén o é o nivel de endebedamento das arcas municipais, que se situou o peche de 2012 en 60,5 millóns de euros, 3,5 millóns menos que un ano antes. E iso a pesar de que o Goberno recurriu ao crédito ICO para pagarlles os proveedores. Pues a pesar de haber recurrido a ese préstamo, nosotros hemos reducido el nivel de endeudamiento
a un mínimo histórico, de nuevo es un mínimo histórico que son esos 60,5 millones de euros. Deste xeito, Santiago non supera os límites de endebedamento impostos dende Madrid e podería financiar investimentos con cargo a remanentes de tesourería se así o permite a nova Lei de Estabilidade Orzamentaria. Neste apartado, o da estabilidade, a liquidación de 2012 deixa un novo récord histórico, porque se sitúa nalgo máis de 16 millóns de euros. Estes bons datos están facendo que o goberno local estude a posibilidade de modificar o plan de axuste para aplicar de xeito gradual os recortes que están previstos en materia de persoal. Viendo que más o menos las cosas van bien, las cuentas en estos momentos están saneadas y esperemos que continúe esta tendencia, pues nuestra intención es proceder a una modificación de manera que el objetivo final del plan no varíe, pero sí de alguna forma suavizar los efectos a lo largo de los años. Cecilia Sierra tamén se referiu aos orzamentos de 2013 para asegurar que a súa aprobación está pendente dun informe de intervención. A concelleira de Facenda xustificou o atraso das contas na prudencia do Executivo, que solicitou un informe ao Goberno Central para coñecer con cargo a que partidas poderá aboar os 2,7 millóns de euros da sentenza da Operación Peleteiro. El superávit que está contemplado en el presupuesto del año 2013 podría destinarse a hacer frente al pago de la sentencia y nos han dado su conformidad con esta cuestión. Entonces, bueno, hemos esperado a que llegase pues, la respuesta oficial por parte del Ministerio. A nosotros nos parece prudente tenerlo en cuenta. Ademais, a concelleira recoñeceu problemas para pechar o orzamento consolidado que inclúe as contas das empresas municipais. En todo caso, Cecilia Sierra está convencida de que a próxima semana poderá convocar a Comisión de Facenda para iniciar así a tramitación dos presupostos. Pois as declaracións de Cecilia Sierra sobre os orzamentos de 2013 foron recibidas con prudencia por parte da oposición. Tanto PSOE como BNG creen que tarde e lembran que o alcalde e a concelleira de Facenda presentaron as contas en rolda de prensa hai xa 3 meses. Até que os vexa, pois manteña as miñas dúbidas, non? Porque, desde logo, nestes últimos meses, pero sobre todo no último ano, non? Si temos en conta estes orzamentos de 2013, pero tamén os de 2012, pois si por algo se caracterizou este grupo de goberno é por incumplir sistemáticamente os prazos que se tiña marcado a sí mesmo a respecto das contas do Concello, non? E eu creo que iso é algo moi sintomático, por outra banda, non? Sintomático de que este Concello pois non funciona con normalidade, non? Paréceme unha boa noticia que chega tarde, porque xa non lo anunciaron, nos dixeron que esa reunión podería ser en outubro do 2012, e pasou outubro, e pasou novembro, e pasou decembro, o señor alcalde fixo un día unha presentación pública dun suposto avance dos orzamentos, tampouco se aprobaron en xaneiro, en febreiro a mesma concelleira de Facenda fixo outra presentación do avance dos orzamentos, tampouco se aprobou en febreiro, o alcalde prometeu que aprobaríanse seguro antes do remate do mes de marzo, ata onde eu coñezo o calendario, rematou xa o mes de marzo. Bueno, se as aprobamos no mes de abril, sempre mellor que aprobarlas no mes de xuño. O PSOE é crítico co asunto dos orzamentos e tamén ca política de persoal do goberno local. O voceiro socialista denunciou que a Xunta de Goberno donte acordou a creación de 2 novos postos de xefes de servizo dunha nova praza de arquitecto que se suma ás 9 que xa existen no Concello. Paco Reyes non entende a decisión ca escasa actividade urbanística da actualidade. O voceiro do PSOE cree que o Goberno deixa ben claras cales son as súas prioridades en política de persoal ao aprobar onte unha modificación urxente do cadro de persoal municipal. Desta vez creáronse 2 postos de libre designación como xefes de servizo e unha praza de arquitecto, a pesar de que, lembra Paco Reyes, xa hai 9 arquitectos no Concello. E viño a sumar os 9 arquitectos que xa ten urbanismo neste Concello. Por certo, da integración do persoal de Movisa, tamén lembrarán que se excluiu a un solo traballador, unha traballadora neste caso. Por certo, arquitecta, e agora están a crear un novo posto de arquitecto. Por certo, esa arquitecta que foi a única excluída da integración do persoal de Movisa no persoal do Concello, curiosamente, é concelleira do Partido Socialista en Ourense.
Reyes ironizou que a necesidade de crear esta praza de arquitecto cando lembra nas xuntas de goberno que se celebraron neste 2013 aprobáronse tan só 3 licenzas urbanísticas. Doutra banda, hoxe volveuse a falar da investigación das facturas falsas e que, segundo o voceiro socialista, a pesar de que o secretario do Concello indicara que o escrito de Francisco Noia non formaba parte das conclusións das pescudas, a Xunta de Goberno do pasado 20 de marzo aprobou o documento incorporando as reflexións do concelleiro de Participación Cidadá. É por iso que o voceiro socialista se pregunta cal foi a intención do Executivo. A verdade é que o señor alcalde vai ter que explicar algunha cousa. O señor alcalde vai ter que explicar se comete un erro, todo podería ser. Entón terá que decir que foi un erro, ou vai ter que explicar cal era a intención de dar conta a Xunta de Goberno Local dúas conclusións incorporando un documento que non formaba parte das conclusións, como di o secretario deste Concello. O concelleiro do PSOE tamén foi moi crítico ca decisión de externalizar a xestión de sancións urbanísticas, polo que as arcas municipais desembolsarán 35.000 euros anuais, máis o 29% do recadado por esas multas. Reyes cree que esta medida demostra que a disolución de Movisa pouco tivo que ver con axustes orzamentarios. E o BNG non arremetía hoxe tanto contra o goberno local como contra a ministra de Fomento polas súas declaracións nas que criticaba a construción da nova terminal de Lavacolla. Pros nacionalistas, Ana Pastor estivo moi desafortunada porque o problema do noso aeroporto non é tanto o continente como a falta de contido. O BNG dalle a razón a ministra de Fomento Ana Pastor cando fala de obras faraónicas poñendo como exemplo a Cidade da Cultura ou o Porto Exterior da Coruña. Pero para o Bloque non se pode meter no mesmo saco o aeroporto de Lavacolla porque, asegura Rubén Cela, esta infraestructura realizouse pensando a longo prazo e para darlle servizo non só a Santiago senón a toda Galicia. O voceiro nacionalista cree que o problema da nosa terminal non radica no continente, como asegura Pastor, senón máis ben na falta de contido. Nós, como Bloque Nacionalista Galego, consideramos que a nova terminal de Lavacolla sí que ten un problema, pero o problema non é o continente, o problema é o contido. Nós creemos que un aeroporto é unha infraestructura fundamental para calquera país e para a cidade ou o núcleo de poboación onde se asenta e que é unha infraestructura que hai que pensar a medio e longo prazo, non? E que, polo tanto, cando se planifica, hai que ter en conta o momento presente, e o momento presente era un aeroporto de Lavacolla que movía algo máis de 2.400.000 pasaxeiros, pero hai que pensar que un aeroporto non se construe todos os días, nin se renova todas as décadas, non? Cela mosouse moi crítico de novo ca política aeroportuaria galega e co modelo de Café para Todos, tamén co papel do alcalde neste asunto que di non ten peso político. O concelleiro nacionalista aproveitou ademais para botar contas das infraestructuras que Fomento ten pendentes en Santiago. A máis urxente, creo o voceiro do Bloque, é a ampliación da P9 da que seguimos sen ter prazos. O alcalde tamén se referiu hoxe ás declaracións da ministra de Fomento sobre Lavacolla para sinalar que é necesario mirar cara adiante. Ángel Currás entende que ca construción da nova terminal cometeron erros como de non lle dar saída ao vello aeroporto. Non entanto, Currás defende a nosa terminal como unha infraestructura clave, non só para Santiago, senón para toda Galicia. O alcalde de Santiago valora o aeroporto de Lavacolla, como non pode ser de outra maneira, non? É dicir, eu creo que hai que mirar de cara ao futuro, mirar para adiante. É unha infraestructura básica nun destino cultural e turístico como Compostela. E, por tanto, é certo que hai cousas que se fan mal, por exemplo, facer unha nova terminal sin resolver a bella terminal, é dicir, non se pode facer un investimento de preto de 200 millóns de euros sin ter resolto tampouco o que pasa ca bella terminal e que agora o estamos sufrindo todos, empezando polo Concello, pero en calquer caso creo que é unha infraestructura clave para Compostela e, por tanto, eu creo que hai que mirar de cara ao futuro. Eran palabras de Currás nunha rolda de prensa na que se presentou o outlet do libro galego que se vai inaugurar mañá na Fundación Nova Galicia Banco da Rúa do Vilar. Na feira estarán presentes ata 17 editoras do país que ofrecerán máis de 1000 títulos descatalogados.
O outlet permanecerá aberto en horario de mañá e tarde ata o domingo 14. Os prezos irán dos 3 euros por un libro ata os 15 para exemplares especiais. Tamén se farán ofertas por levar varias obras. Por exemplo, 5 libros custarán 10 euros, sempre que non sexan exemplares peculiares. Esta feira está organizada pola Asociación Galega de Editores e conta ca colaboración do Concello. Santiago será a primeira parada da xira que fará este outlet, que tamén estará entre abril e xuño en Pontevedra, Ourense, o Barco de Valdeorras e Lugo. Esta proposta na que colabora o Concello de Santiago é facer o outlet do libro galego, que é digamos que é unha oportunidade que eu vin especialmente interesante, unha oportunidade comercial para moitos títulos de gran valor do catálogo das editoriais galegas e que neste momento atópanse fora xa dos circuitos comerciais, que non é fácil encontralos, por eso creo que é de gran interés, a pique xa de empezar tamén ca Feira do Libro no próximo mes. Os outlets celebrados con anterioridade pois en Allariz ou en Pontevedra así o demostran, según a experiencia que tedes, e por eso Santiago se quiso sumar. E hoxe tamén se presentou o programa de formación dirixido a condutores que cometeron delitos contra a seguridade viaria e que foran condenados a penas de traballos en beneficio da comunidade. Os cursos, promovidos por institucións penitenciarias e financiados polo Concello, desenvolveránse nos sábados do mes de abril no edificio Cersia de San Lázaro. É a segunda edición deste programa, e nela participarán 25 condutores sancionados. Os cursos divídense en 4 bloques temáticos: dereito penal, alcohol e os seus efectos na condición, distraccións ao volante e atención psicolóxica. As sesións complétanse con traballos que os asistentes teñen que realizar na casa sobre seguridade viaria ou accidentes de tráfico. As sesións serán impartidas por policías locais licenciados en criminoloxía e educación social. Segundo os datos facilitados hoxe, o 90% dos condutores condenados por delitos contra a seguridade viaria non volven a delinquir. Ademais do labor de concienciación, estes cursos evitanlles aos penados o pago de multas de ata 1.500 euros. E xa en clave cultural falámoslles do concerto que poderán ver o domingo no Teatro Principal. A Banda Municipal de Música e o Conservatorio veñen de unir forzas co obxectivo de achegarse máis aos cidadáns e de crear sinerxias entre os dous colectivos. Este é o primeiro recital conxunto que van ofrecer a banda e preto de 25 alumnos do último curso do Conservatorio Profesional de Música. Ambas as dúas formacións levan máis dun mes ensaiando xuntas o repertorio que porán en escena o domingo ás 12 do mediodía nun concerto que será de balde. A intención do Concello é continuar con esta vía de colaboración para realizar máis recitais e actividades conxuntas. As invitacións para este primeiro concerto conxunto xa están na billeteira do Teatro Principal. E achegámoslles aínda máis propostas para encheren o seu tempo de lecer, teñenas na nosa axenda cultural. Botámoslle un ollo tamén ás previsións do tempo para os vindeiros días que nos achegan dende Meteo Galicia. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. Galicia quedará mañá baixo influencia anticiclónica transitoria á espera dunha nova fronte que se agarda para o domingo. Así os ceos estarán parcialmente cubertos con chubascos máis probables nas primeiras horas no leste. As temperaturas non cambiarán e os ventos serán frouxos do norte polo día e do sur pola noite. No domingo o ceo estará cuberto e a chuvia irase estendendo progresivamente de oeste a este a medida que avance a mañá.
As temperaturas mínimas subirán, pero as máximas manteránse sen cambios. Os ventos serán do sur pola mañá e do oeste pola tarde. Pro luns agárdanse ceos anubrados con chuvias intermitentes. Os ventos soprarán do oeste moderados. As temperaturas mínimas manteránse sen cambios e as máximas irán en lixeiro ascenso. Mañá en Santiago teremos ceos con intervalos anubrados, pero non se agardan chuvias en toda a xornada. As temperaturas mínimas baixarán lixeiramente, pero as máximas subirán. O vento será frouxo do norte pola mañá e do nordés pola tarde. No domingo os ceos estarán cubertos pola mañá e con intervalos anubrados pola tarde, pero con chuvias ao longo de todo o día. Os ventos serán frouxos do sur pola mañá e de dirección variable pola tarde. As temperaturas máximas baixarán, pero as mínimas subirán lixeiramente. Pro luns agárdanse ceos con intervalos anubrados e chuvias que desaparecerán a partir do mediodía. O vento será frouxo do oeste pola mañá e moderado do suroeste pola tarde. As temperaturas mínimas manteránse sen cambios e as máximas subirán lixeiramente. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. Pois isto foi todo. Poden vostedes seguir informados a través de Radio Obradoiro, da páxina web del Correo Gallego de Galicia, hoxe tamén do xornal El Correo Gallego. Regresamos o luns con máis novas a partir das 8:15 da tarde. Desfruten da fin de semana.